Así que ya con isto. Pepe vai vir, sabedes? Pepe non vai vir, non, excusade o... Non está. Sí, José Ángel Hermida Semilla. Bueno, pois empezamos entón, que xa é hora. Vale, empezamos con pleno extraordinario, con punto na orden do día. Temos un primeiro punto, aprobación se procede de acto da sesión anterior. Sí. Ah, vale. Sí. Vale, genial. Vale. Entón empezamos co primeiro punto, que a aprobación se procede de acta da sesión anterior. Vale. Algo sobre acta, Partido Popular? Nada. Partido Socialista? BNG? No. Nada. Pasamos entón a votos. Votos a favor da aprobación da acta? Abstencións? Dúas abstencións. Ben, e o segundo punto é recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2018. Bueno, como vistedes na proposta que se vos enviou por correo, trátase de darlle aprobación a unha serie de facturas que quedaron pendentes por un importe total de, a ver se atopo o importe total, de 118.679,08 euros. Vale, son facturas que están todas elas comprobadas e conformadas, os servicios se prestaron, os suministros tamén, hai dotación orzamentaria para poder pagalas, e entón, igual que no caso anterior, o que queremos é, xa que se xuntaron estes cartos e que os hai, pois queremos poder pagarlle a esta xente. Partido Popular. Bueno, hai, creo que a mitade, máis ou menos, do importe veñen sendo facturas de gas natural Fenosa, que entendemos son anteriores a... Bueno, entendemos non, son anteriores ao acordo, a adxudicación de contrato de suministro eléctrico que se fixo no acordo marco da FEMP. Non sei se quedan aínda máis facturas de electricidade anteriores á adxudicación dese contrato. E despois, bueno, nos chaman a atención pois algunhas facturas, como de Auloce, por exemplo, que ten data da factura 23 de xaneiro de 2017 e entrada no rexistro do Concello 5 de junio de 2018. En ese caso, nese suposto hai varias facturas iguais que teñen pois case entrada no Concello case un ano despois da emisión da factura. Tamén nos chama a atención que estén sen pagar as facturas dos convenios cos grupos e do Servicio de Axuda a Domicilio de outubro e novembro de 2017 e, sobre todo, as de Emerxencia Social de Alimentos, que son facturas tamén de outubro de 2017 que están sin abonar. A emerxencia social aí, pois non é... Aínda así, bueno, como entendemos que parte dos problemas das cousas que nos comentábamos respecto dos recoñecementos oficiais de crédito, que unha era pois a contratación dos suministros conforme a normativa procedente, a de gas natural Fenosa, entendemos que está solucionada e que son
que están as facturas das asociacións e de algunha outra entidade local, vámonos a abster para tratar de facilitar o pago, porque somos conscientes de que, evidentemente, o outro asunto que comentábamos, que era o do orzamento, pois é prácticamente imposible, a pesar de todas as cousas que nos foron contando durante este tempo, de que se estaba traballando, de que se iba a facer, e de que se iba a tal. Entendemos que xa non é posible que exista un presuposto actualizado. E de momento nada máis, gracias. Vale. Partido Socialista. Bueno, a primeira sorpresa que levamos nós con esta nova aprobación extrajudicial de créditos é o número, porque pon 1/18, e eu creo que por aquí pasaron non sei cantos intentos de pago de facturas fora de ordenación, vamos a chamar así. Nós imos a votar en contra. Nós vamos a ser coherentes ca idea desde principios de legislatura, e aparte de todo eso, primeiro, non hai presuposto, segundo, non as prioridades do goberno municipal de Muros está claro que non foron pagar as asociacións nin pagar os alimentos de emerxencia social, co cal, por iso veñen aquí estas facturas. Seguramente se pagaron outro tipo de facturas que non eran urxentes como eran estas, e agora o único que pretenden é facer responsable a oposición de a súa ineptitud no pago de facturas. Outro dos motivos importantes polo cal vamos a votar en contra é que aparecen as facturas de Espina e Delfín. Este grupo socialista, desde el minuto cero, anduvemos preguntando polas contas de Espina e Delfín. Anduvemos preguntando se se fixo algo con respecto á débeda que Espina e Delfín mantén co Concello, e dixéronnos desde que levan 4 anos trabajando en ello, pero non fixeron absolutamente nada, como no resto das cousas. E aproveito este inciso para decir que, por favor, na Plaza do Cristo alguén se vai matar porque hai 3 centímetros de limo, e é unha das incompetencias máis deste grupo de goberno, que nos vamos a matar polo casco de Muros porque non se fixo ni siquiera a labor de mantemento. Non podemos votar a favor, efectivamente, primeiro por coherencia, segundo porque creemos que as facturas de Espina e Delfín debían vir aquí, polo menos ver o que nos debe ao Concello de Muros, Espina e Delfín, e o que lle debemos nós, e o que non nos parece ben é abonar débedas que Espina e Delfín, ou facturas que Espina e Delfín está presentando sin coñecer de ninguna maneira cal é a débeda que ten Espina e Delfín con nós. Entón vamos de millonarios, nunca mellor dito, sin presuposto, e llevamos a pagar facturas que presenta Espina e Delfín sin siquera decirlle a Espina e Delfín o que nos debe a nós, ou polo menos a oposición non ten constancia de que se fixeran ese tipo de contas, e tal e como aparece na documentación, que por certo nos entregaron ese pola mañá, Nos non sabemos se esas son as contas feitas de que descontado o canon e a débeda que ten con nós ese é o que lle debemos. Todo apunta a que son facturas pura e simplemente que está presentando Espina. Non estamos de acordo tampouco que haxa facturas de alimentos de emerxencia social sin pagar, tampouco estamos de acordo que as facturas das agrupacións culturais se traen aquí a este pleno porque non son de aprobación extrajudicial, todo o contrario, o único que fai é velar un pouco e maquillar esa ineptitud do goberno municipal e do concelleiro de Facenda de facer os pagos no seu momento. Entón, creemos que de forma torticera e a propósito se deixaron para o final para xustificar este pago de outras facturas que se puderon pagar moitísimo antes, sin ninguna dúbida. Que non se fixo o presuposto, está claro que nin se fixo, nin se iba a facer, sabíamoslo desde o minuto cero, porque en ningún momento hubo intención de facer o presuposto. Co cal, creemos que nós non somos quen para decir que se paguen este tipo de facturas cando o goberno municipal, cando pudo habelas pagado, nas pagou. E, de feito, son todas do ano 2017, cando xa gobernaba Compromiso, mellor dito, cando desgobernaba Compromiso por Galicia,
E tamén estamos totalmente convencidos, según o informe no último pleno do interventor, de que hai un montón máis de facturas pendentes de pago, hai un montón máis de facturas en distintos departamentos, como falta de firma e como falta de requerimentos os devedores os proveedores, de que lle falta algún requisito na factura, e a iso é o que se está xogando. Co cal, nós, volvemos a repetir, vamos a votar en contra por coherencia co que fixemos desde o principio da legislatura. Benega? Ben, que a mesma coherencia nos manifestamos que votaremos a favor, igual que fixemos en todas as ocasións que se trouxeron a este pleno os distintos RECs, e facémolo en primeiro lugar porque consideramos que todos aqueles que prestan servizos a este Concello teñen o dereito de cobrar e nunca nós seremos un inconvinte para que ninguén quede sin cobrar. E menos nunha legislatura como esta, na que se antepuxo en moitos casos bueno, non quero dicir palabras feas, non? Senón que antepuxeron intereses partidistas moitas veces aos intereses xerais dos veciños, non? Desde o primeiro día, desde o día en que se puxo na alcaldía a alguén, a un grupo que se sabía que non iba a ser competente para sacar adiante o traballo por si só, e máis se fixo, non? Seguimos aquí rematando a legislatura e seguimos poñendo aínda trabas a ese goberno, non? O sea, nós ese día tomamos nota do que aconteceu nese pleno e facendo moitas veces, porque o tivemos que facer de tripas corazón, intentamos ser xustos cos veciños e intentar aportar todo o que podásemos para que os veciños non se visen prexudicados polas malas praxis políticas que se tuveron nesta legislatura. Por iso tamén queremos agradecer o cambio de actitud do Partido Popular, que manifestou que se van a abster nesta ocasión e que van a facilitar que se poda aprobar un REC, e queremos tamén insistir en que o Goberno faga un último esforzo nestes meses que quedan para intentar aprobar un orzamento, xa non por unha cuestión de cabezonería, ni moito menos, senón porque sería facilitarlle as cousas ao Goberno saínte das próximas eleccións para que non teñan que asumir o cargo cos orzamentos do ano 2015, que sería algo totalmente ilóxico. Entón, pedimosvos desde o BNG que vos centredes e esforcedes en conseguir traer uns orzamentos que sean debatidos entre todos e que se podan aprobar antes de que remate esta legislatura. Partido Popular, algo máis? Non, pedir perdón que me olvidei de sacar a voz ao móvil. Bueno, nada, insistir no que comentamos. Efectivamente, a xestión deixa moito que desear, hai moitas cousas que non entendemos, bueno, pois moi ben eses lapsos de tempo entre as fechas das facturas e as entradas, pero bueno, entendemos que están todas revisadas, conformadas. Efectivamente, parece que, bueno, como en outras ocasións, se deixan facturas que se sabe que é necesario pagalas e se meten con outras que ao mellor non é tanto, pero, bueno, o feito é que se fixo un esforzo e así hai que reconocelo en canto a contratación de suministro de electricidade, unha cousa na que insistimos moito tamén desde o noso grupo, e finalmente se adiantou algo en esa parte. Esperemos que se siga ese camiño de seguir contratando as cousas como cos procedementos que proceden. Ojalá pudéramos aprobar os presupostos antes de que acabe a legislatura. Temos moitas dúbidas ao respecto, visto o visto, pero bueno, non queremos tampouco que as asociacións, particularmente o Servicio de Axuda a Domicilio, o suministro de alimentos quede sin abonar, e o tema de gas natural, que xa comentei antes, pois está, non sei se a señora alcaldesa nos pode decir se ainda quedan facturas antes de que se adxudicase o servicio. Tamén nos chamou a atención o tema de Espina, pero bueno, supoño que son cousas que se revisan desde o servicio correspondente e se lle dá o visto bo. E pouco máis que engadir. Gracias. Vale.
Partido Socialista? Bueno, pois nós seguimos mantendo o noso discurso, nós seguimos dicindo que non vamos a ser os cómplices necesarios para manter tal e como di o representante do grupo do BNG, ten falta de memoria, faltalle moita memoria, porque non sei como se atreve, e eu tampouco vou dicir palabrotas, de chamar cómplices necesarios exclusivamente, cando o evidente sería chamarlle outra cousa, porque se olvidan de que eles, cando o Partido Socialista tiña 6, gobernaron co Partido Popular. Por iso agora lle estamos facendo un guiño outra vez ao Partido Popular. O sea, válese calquer cousa. Non somente foron cómplices do Partido Popular, senón que tamén foron cómplices deste goberno durante 4 anos. Durante 4 anos seguiron, nos estamos en contra, pero el pero del BNG sigue aí bailando. E entonces quérense justificar de alguna maneira e non hai justificación alguna. Que son cómplices necesarios deste grupo de goberno, deste Compromiso por Galicia, está claro porque son parte de vos, está claro, vos anduvestes bailando, desde fostedes do Bloque, despois do Compromiso por Galicia, no adscritos, anduvestes bailando por todos os lados a ver quen vos quer, e ao final quixo vos o Partido Popular, agora quer vos o BNG, e esta é a situación. A xente de Muros non é tonta e sabe o que hai. Nós, efectivamente, que cando levantamos a man para nombrar a vostede alcaldesa, creemos na súa cordura, non a tuvo durante 4 anos, co cal, eso non é responsabilidade, non é a súa responsabilidade. Unha persona que non ten cordura, pois non se lle pode pedir nada, está claro. Creemos que se sentaría, porque demos un exemplo de humildade, o Grupo Socialista, para decir como queríamos que se gobernara, e queríamos que se gobernara desde a esquerda este pueblo, como foi toda a vida, o sea, gobernouse desde a esquerda. Non hubo responsabilidade, pois moi ben, nós non somos responsables de que vostede non tuvera responsabilidade nin os seus compañeros. E agora chirríanos moitísimo que o grupo do BNG, que non fixo absolutamente nada durante esta legislatura, solamente tiña como os burros un encabezonamento así en 2 temas concretos, queremos isto e isto, queremos isto e isto, foi o que fixeron durante toda a legislatura, e máis apoiar a vostede, que as súas así chegamos hasta onde estamos, e agora venos a decir a nós que eles son responsables para que se paguen as facturas aos proveedores. Pois a ver se polo menos escuitan ao BNG para que se paguen esas facturas aos proveedores, que cando chegan ao xulgado vai e oponse a que se lle paguen a factura a unha ferretería de Muros dicéndolle nun monitorio que se opón e o trae nada máis ni nada menos aquí ao pleno para que nós lle tapemos as súas incoherencias e as súas debilidades. Está claro que non vamos a ser cómplices, nós de ninguna maneira, xa ten abondos cos do BNG para aguantar toda esa ineptitude tamén do BNG, que esperemos que dé un cambio na súa forma de traballar en política, porque sabemos que non lle foi ben, primeiro cando tuvo a vostede que tuvo que expulsar Domingos do Sil por traidora, a vostede máis o outro concelleiro que está aí, tuvo que expulsar por traidores, e agora, desde o BNG, eu creo que, ou esperemos que lle den un cambio importante, porque a vista do que fixo o portavoz e os representantes do BNG. Nós seguimos manténdonos na nosa, nós creemos no momento que levantamos a man para nombrar a alcaldesa de que vostede iba a ter cabeza e non a tuvo, claro que non, porque simplemente porque é incompetente para gobernar e tense que tuvose que apoiar de xente de fora que ni siquiera está no goberno municipal. E bueno, que somos os primeiros que queremos que cobren as facturas os proveedores, deixámolo clarísimo. De todos os que estamos sentados aquí, de todos os partidos políticos que representamos os veciños de Muros, os únicos que tuveron un presuposto sempre foi o Partido Socialista. Tuvemos un presuposto e, de feito, durante 4 anos, vostedes e todo o mundo foron capaces de gobernar, bueno, desgobernar, porque non superon tramitar ese presuposto, o presuposto do Partido Socialista de Muros. Non foron capaces de facelo. O BNG tampouco foi capaz de facelo. E o Partido Popular tampouco foi capaz de facelo cando gobernou co BNG, porque son como el agua e el aceite. Entón, o único que querían era tocar poder. Tocaron poder e, bueno, estas son as consecuencias.
Estas son as consecuencias. Esperemos que na próxima legislatura, porque somos totalmente conscientes de que nos 4 ou 5 meses que quedan nadie vai facer un presuposto. Está claro que non se vai facer un presuposto. Chegarán con outras aprobacións extrajudiciais que lle volverán a poñer o número 1/19 neste caso. Sempre vai a ser o número 1, despois de presentarnos non sei cantos intentos de aprobacións extrajudiciais, que ao principio o Partido Popular sí estaba de acordo en que non se podían aprobar así as facturas, ni pagarse así as facturas, pero agora parece que lle temblan un pouco as pernas e que non son falta de coherencia e non son capaces de manterse no seu criterio. Bailan para todos os lados, pero bueno, no Partido Popular é lógico ese baile, normalísimo. Entonces, nada, decirlle que nós imos manter o noso voto en contra e que nada máis, que esperemos que a xente sexa capaz de cobrar deste Concello, porque é imposible que cobre este Concello, porque, non sei se o sabedes, pero aínda que aquí se aprobe, non van a ser capaces de pagarse. Ainda que aquí vos as teñades, e o BNG vai na plana, como sempre, a Compromiso por Galicia, non van a cobrar. E se non, a partir de maio vémolo. Non van a ser capaces de pagarse. Nada máis. Remato? BNG? Ben, sin entrar moito no xogo das eleccións, simplemente dicir que para valorar o traballo do BNG estes 4 anos está a hemeroteca. Temos o canal de YouTube, que é algo que nos aporta moita visibilidade para que nos podan ver todos os veciños, e que valorar as propostas e as mocións que se trouxeron aquí por 2 concelleiros, comparándonos co traballo que fixeron outros grupos de 4. Eso está aí para ver, non hai moito máis que aportar. É que hai que revisar os rogos e preguntas, todos os rogos que fixemos e todas as preguntas que fixemos en positivo, e as que fixeron outros grupos, que traballo positivo en 4 anos fixeron 0. Absolutamente 0. E nós xa o dixemos o mes pasado, cando nos tocaban os rogos e preguntas. O que pasa é que vos non sabedes porque non rematades os plenos, pero nos nosos rogos e preguntas... Sí, estou falando por alusións... Pero deixo que remate, non? Estou falando por alusións, e vos ou desvos, o Partido Socialista, así que vos estou contestando o que dicías, foi un momento. Vos normalmente non vedes as nosas intervencións porque non estades, e vese que non revisades tampouco despois en YouTube os vídeos. Entón non vos debe interesar moito o que pasa cando non estades vos aquí. Pero nós, actitudes, traballar por este pobo, creo que poucas veces dos concelleiros fixeron tanto. Eso por un lado. Segundo, creo que vos equivocades de enemigo. Falas moito de que hai que combatir a dereita e de que ten que gobernar a esquerda, pero ti só falas pestes do BNG e de Compromiso. Non falas pestes de nadie máis. Entón, creo que temos que ir revisándonos todos un pouquiño e ir cambiando de actitud se queremos efectivamente que nós, o BNG, ano 2018, o noso objetivo é evitar que a dereita goberne muros. E témolo moi claro. Mentira. Témolo moi claro. Sabes ti o que nos pensamos, mellor do que pensamos nós. Por outro lado, sí. Non interrumpa, deixo rematar. Do BNG 2018. El outro non existe. O sea, indo ao punto do día, que é o que nos trae aquí, por favor, traed uns orzamentos. Intentad aprobar os orzamentos antes de que remate a legislatura. Nada máis. Señora alcaldesa, quería facer unha intervención por alusións, porque simplemente decir que non se dirixe a Ainda mí. non lle dei o seu turno de palabra. Ai, perdón. Vale. Sí, quería facer unha intervención por alusións. Pois, pero que sea breve, por favor. Sí, brevísimo. Solamente decirse que non se dirixe a min, que nós somos un grupo de 4 e que temos unhas siglas detrás, e que é o Partido Socialista de Galicia. Dixen vos, non Vox, dixen vos, e vos refírese a todos. Non só a unha persona. Manu, por favor, non entredes en debate, senón xa está. Mira, por favor, remate rápido e sea breve, senón lle saco o turno de palabra porque queremos acabar. Porque está dicindo que ten no YouTube, que mire no YouTube e que non o falsee o YouTube como fixo en algunha ocasión, porque falseou moitas cousas. Entonces está moi ben que se marche da primeira línea, porque pode tener un montón de problemas. Entonces que revise aí e aí verá, como dixo ti. Entonces, a min me parece unha ofensa ao meu partido e aos meus compañeiros que se dirixa a min como persona. Se quer dirixirse a min como persona, na calle, no meu despacho, na miña casa, donde queira. Pero aquí, eu son a representante do Partido Socialista Español. Lle guste máis ou menos. Non sei se ele é ou non. Vale. Vale, eso está. Bien.
Bueno, vamos a ver, pola nosa parte, por parte do Goberno Municipal de Compromiso por Galicia, queremos, antes de nada, agradecer a actitude do Partido Popular en este caso e o cambio de actitude, de posición. Efectivamente, se procedeu ao contrato do suministro eléctrico e así como algunha outra cousiña máis, non máis porque non nos deu tempo. A idea, por suposto, é seguir nesa línea, vale? Con respecto a se hai máis facturas de gas natural, pensamos que non hai máis facturas anteriores a ese contrato de luz, de suministro eléctrico. Pensamos que non. E con respecto ás facturas das asociacións folclóricas, o que pasou pois foi que co inevitable cambio de criterio do cambio de persoas nas intervencións municipais, na intervención municipal, perdón, cada persoa que chegaba a intervención tiña un criterio distinto e ese realmente foi o motivo de que non se puderan pagar esas facturas. Primeiro chegaba unha persoa que nos decía que tiña que presentar facturas do propio grupo, logo no medio, algunhas veces incluso tendo as facturas presentadas, cambiaba a interventora e nos decían que non valían do propio grupo, que tiñan que ser facturas de outras entidades que lle presentaran a eles, é dicir, que tiñan que justificar unha subvención nominativa. Bueno, entre unhas e outras foi pasando o ano e ao final quedaron sin pagar esas facturas. Non hai máis explicación que esa, iso foi o que pasou simplemente. Agora, co interventor novo estivo traballando, o estivo mirando e podemos, aínda que sea a través de un REC, pagarlle o que entendemos que lle debemos a esos grupos que son os grupos de música e baile tradicional fundamentalmente. Entón non queríamos deixar pasalo e que quedara sin estes cartos que nós entendemos que lles corresponden a eles. E insisto, gracias por o cambio de postura e por permitir que estes proveedores poidan cobrar. O BNG, por suposto, reiterarlles o agradecemento por manter a coherencia e facilitar que poidan cobrar todos estes proveedores, como fixeron en todos os anteriores casos que viñemos aquí. E en canto do Partido Socialista, bueno, que diga que son os primeiros en querer que os proveedores cobren cando en 6 ocasións anteriores votaron en contra e en esta volven a votar en contra porque sí, pois é bastante chocante, cando menos, por non decir palabras gruesas eu tampouco. Non é porque sí. E en canto a que me votaron para a alcaldesa contando na miña cordura e dando un exemplo de humildade e que tal, bueno, queda moi ben que o diga agora, pero todo o mundo sabe que me votou como alcaldesa para nos fastidiar dunha atacada a portavoz do Grupo Popular e a portavoz do Grupo de Compromiso por Galicia e dando por sentado vostede que en 2 días íbamos a deixar o cargo e que dun plumazo se cargaba a 2 contrincantes e lle saleu mal. Todo o mundo ten claro. Non saleu mal, Creo que non vale a pena entrar en máis polémica que a portavoz do Grupo Socialista. Non me interrumpa, por favor, a ver se é capaz de rematar o mandato aprendendo polo menos a estar nun salón de plenos co respeto que se merece o sitio e as persoas as que representamos. Así que, sin máis, imos pasar a votación, porque o importante é que estes proveedores cobren. Vale. Votos a favor da proposta? Abstencións? E votos en contra? Ben, pois con 5 votos a favor e 4 en contra e 3 abstencións queda aprobado este REC. E con isto remato o pleno. Moitísimas gracias, feliz despedida de ano e feliz ano novo, sobre todo. Moi ben, pois feliz ano novo a todos. Chao.